O conselleiro apuntou que coa inauguración do novo vial se ven cumpridos dous obxectivos do seu departamento: a colaboración cos concellos e o apoio ao pequeno comercio. Apoyar ao comercio, o comercio das vilas, non creo que nadie se pode imaginar la LIN sin comercio, verdad? É algo como imposible. En este momento delicado, o que as personas que temos responsabilidades públicas temos que facer é ajudar a dinamizar a economía. E con mellores rúas, con mellores sitios para aparcar, ayudamos, eso é o noso punto de vista, a dinamizar a economía de Galín. Guerra asegurou que coa nova xunta en San Caetano aumentou de xeito considerable a aportación aos concellos. No caso de Galín, cifrouna en máis de 40 millóns de euros no 2009, repartidos en 12,5 millóns en axudas a pequenas e medianas empresas, 11 en avais e 22 en préstamos, máis do dobre, dixo, que o achegado no 2008.